Temos que cambiar o modelo urbano que construímos durante o século XX, onde o rei de todo era o vehículo. Era o vehículo que nos levou todo o espacio público que era noso da xente. E agora temos que cambiar. E a COVID nos amosou canto precisamos do espacio público para as persoas. Casi ao principio de comenzar a gobernar na Deputación de Pontevedra, elaboramos moitos documentación que, dende o punto de vista técnico, avala como debe ser a transformación. Oxe, os redactores da obra pois sinalaban, non, que tomaron como referencia aquela guía, non? É unha actuación importantísima que nos queremos agradecer. A parte da actuación en sí, amable, que vai a ser unha zona de convivencia entre o peón e os coches, porque teñen que seguir pasando por aquí os vehículos, lógicamente, pero, como ben explicaba os arquitectos redactores do proxecto, vai en plataforma única e eso vai a obrigar a que os coches a vayan tamén con máis cuidado, non? Pero teñen que seguir pasando. A decisión que tomastes de facer o plan concellos foi única, porque é un plan que non ven moi ben non solamente a iso, senón a todos os concellos.